Latero Primero e Sálica ofrecenlles plena foto. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún. O 2 de abril está fixado no calendario como Día Internacional de Concienciación do Autismo, un trastorno que afecta as capacidades para socializarse, a comunicación ou mesmo a imaxinación. Na comarca do Salnés existen dúas asociacións, Bata e Por Dereito, que se dedican a facer visible o autismo. Para falar sobre este trastorno temos hoxe connosco a un dos membros destas asociacións de Por Dereito, Eduardo Estevez. Moi boa noite. Hola, boa noite. Dende onte mesmo a escultura na Iciña, en Cambados, igual que preto de 100 monumentos e edificios de todo o mundo están iluminados en azul, precisamente para conmemorar esta data, o Día Internacional de Concienciación do Autismo. Forma parte dese movimento que se chama Light It Up Blue. Por que a cor azul? Pois realmente a cor azul é un distintivo de saber que isto é o autismo, non é outra cousa, é unha cor para distinguir nada máis que este tema, non? Ao igual que hai outras cores para distinguir outras, pois non sei, outros tipos de, poden ser trastornos ou outras cousas, pois no autismo decidirse por este azul, non? Un movimento para sumarse un distintivo a nivel mundial. Mundial, sí. Ilumínanse moitos edificios de moitos lugares do mundo, non? Este día 2 é un día para nós importante porque dá visibilidade, non? Para entrar en materia, explícanos así, moi por riba, en que consiste que é o autismo? O autismo é un trastorno do desenvolvemento que, bueno, afecta a un de cada 150 nenos hoxe en día. Afecta a diversas áreas, como ti decías ben antes, as áreas da comunicación, as áreas da lenguaxe e tamén as áreas da imaxinación, non? O que pasa que o autismo pois ten un espectro moi elevado, moi amplio, onde podes ter personas con autismo de alto funcionamento ou dun funcionamento máis baixo, non? Existen, por dicirlo así, diferentes graos ou tipos de autismo? Bueno, marcan nun trastorno, nun espectro, non? Eu penso que autismo é autismo e xa está, non hai moita máis volta. O que pasa que hai xente dentro do autismo que pode ter máis ou menos capacidades, xente que pode socializarse máis ou menos, xente que ten maior capacidade intelectual ou menos, non? Entonces, dentro dese espectro, pois enmárcanse todas estas persoas que digamos que teñen este trastorno xeralizado de desenvolvemento, non? É un trastorno innato, por dicirlo así, xenético, ou hai tamén condicionantes medioambientais? Boa pregunta. Non sei, supoñemos que isto é xenético, non? Supoñemos, porque, bueno, isto non o temos excesivamente claro, pero eu penso que é xenético. Non debe de haber máis digamos, problema ou trastorno que este, non? Non se saben máis cousas. O que si sabemos é que as conductas o ambiente que podas darlle as persoas con autismo poden facerlles funcionar moito mellor. E detectalo, imagino, unha idade canto máis temperá posible é fundamental. A atención temperá é moi importante, non? Poderíase detectar, tampouco che podo dicir con moita acertabilidade, pero creo que a partir dos 18 meses podense ver algunhas alarmas ou rasgos, non? Porque é un trastorno que se manifesta nos nenos. Nos nenos, nas nenas tamén. O que pasa é que nos nenos é maior, non? Cada
4 nenos pode haber unha nena, non é a distancia esa, non? Coñécese algunha razón aí, estudos ao respecto de por que esta maior incidencia en nenos que en nenas? Non sei, creo que non. Polo que he leído non me parece que non se sabe moi ben por qué. Falamos de que en bebés de 18 meses xa se poden detectar, se pode padecer, se pode ter autismo ou non. Cales... Hai diversas... Poden surdir algunhas alarmas, non? Cales son estes rasgos que se poden detectar ou que os pais poden levarles a pensar que algo raro pasa? Bueno, pois os nenos cando son pequenos sí que demandan moito dos pais e da nai máis, non? Este pode ser pois un pequeno síntoma, non? Non hai que tomalo así ao pé da letra porque teñen que xuntarse varios factores distintos, non? Pero, bueno, este pode ser a nivel de xogos, os nenos non interactúan con os outros nenos cando é unha cousa normal, cando teñen, pois, eso, ano e medio, 2 anos, cando se levas ao parque e tal. Bueno, tamén pode ser que teñen algunha estereotipia, que, bueno, fan algunhas cousas, digamos, repetitivas, non? Pero, bueno, xa te digo, son pois unha serie de características que por sí solas non dicen nada, pero, bueno, si se xuntan varias desas características, eso, o mellor, que o saben, son os profesionais, non? Os que detectan e os que diagnostican, pois sí que pode haber unha alarma, non? No caso da Asociación por Dereito teñen un programa para apoiar a pais ou que o mellor se achegan a vostedes preguntando: o meu neno pode ter autismo? Temos o que é un programa de acollida. Nos non diagnosticamos nada, non? Os diagnósticos, bueno, non sei se o fan máis xente, pero aquí na Bisbarra do Salnés Bata leva moitos anos traballando, son profesionais que traballan con persoas con autismo desde fai 20 ou máis de 20 anos. Eles sí que teñen unha unidade de diagnóstico que saben de alguna forma poder diagnosticar eso, non? Nos o que temos é un programa de acollida cando os padres, digamos que lles dan a noticia de que seu fillo ten autismo. Sabemos que ese é un momento complicado e o que temos é un programa, un proxecto para acoller os pais para que sepan que, bueno, neste mundo non están solos, non? Cales son as indicacións que se fan nese programa ou cales son os principais medos ou incertidumes duns pais os que lle acaban de comunicar esta noticia? Bueno, isto é... Bueno, tamén depende moito das persoas, pero, bueno, isto sempre é un trago un pouco difícil, pero, bueno... Quizáis por desinformación? En moitos casos sí, pero, bueno, o autismo é un trastorno que, evidentemente, pois está aí para toda a vida, non? Entón, tes que procurar, pois, facelo ou cambiar un pouco o teu pensamento e saber que isto, pois, bueno, que isto sigue e que isto ten moitas cousas que facer, non? Entonces, o que lle damos en principio, nos poñemos no seu lugar porque sabemos o que están pasando nese momento, non? Entón, pois, o que lle damos son, pois, todas as pautas que nos creemos que poden axudarlles a poder pasar esta primeira etapa, non? E a partir de que a un neno lle diagnostican autismo, cal é o primeiro paso? Que tratamentos, por dicirlo así, existen ou se poñen en marcha? O primeiro é, bueno, detectalo por atención temprá e despois empezar a traballar co neno dunha forma un pouco diferente. Hai que volcarse para facer apoios visuais para que o neno poda entender as cousas, porque eles entenden, pero poden entenderlos con unhas ferramentas distintas ás que normalmente estamos habituados, non? Bueno, este é os primeiros pasos que hai que facer, non? Traballar con profesionais sempre que son eles os que saben máis como facer con estes métodos, non? Quizáis non sei se o máis difícil é captar esa atención para poder ensinalos, porque non sei se teñen esa tendencia a estar como metidos no seu mundo, por dicirlo así, e non reclaman esa, non lle chaman a atención o mellor o que lle podas estar ensinando. Bueno, podo dicirche que son todos estes nenos, estas persoas son moi negociantes, o sea, se ti sabes cales son súas inquietudes e tal, podes traballar con eles, pero moi ben. Por tanto, non hai que asociar o autismo cun determinado nivel de capacidade intelectual. Pode ser un neno autista totalmente inteligente, por dicirlo así. Eu coñezo algunha persona que está facendo estudios universitarios,
está diagnosticado con autismo. Bueno, dicían incluso que Einstein era autista. Sí, eu creo que casi seguro que na vida de estudios de maioría de xente sempre ha habido unha persoa aí no colexio que era pois un pouco diferente, un pouco raro, pois en moitos casos podría ser hasta unha persona diagnosticada con un trastorno de autismo, non? E non sabelo, porque, bueno, no seu momento non se diagnosticaban estas cosas. E poder chegar a facer o que queira, o sea, en sentido de ser totalmente ou casi totalmente autónomo, non? E despois hai outros graus, pero sí que se pode, sí. Falamos desa importancia da formación, pero tamén de manter un pouco que loitan dende asociacións como Bata, como Por Dereito, que unha persoa con autismo, unha persoa totalmente normal que se pode desenvolver nun contexto social como calquera outra persoa. Refírome, por exemplo, ao colexio. Non precisan unha educación, un centro especial, senón unha educación especializada, por dicirlo así, pero... O que precisan son ferramentas necesarias para que eles podan desenvolverse. Están preparados os colexios aquí en Galicia para ofrecer esta educación? Bueno, nós sempre creemos que pouco, non? Pero, bueno, fanse esforzos para que isto poida ocurrir, non? As profesoras de pedagogía terapéutica, as profesoras de audición e lenguaxe traballan moito nisto, pero, bueno, hai deficiencias. Creemos que pódese mellorar moito o sistema. Tamén loitan, teñen unha especial obxectivo que porque se coiden os dereitos, porque se respeten os dereitos básicos dunha persoa con autismo. Cales están a coartar ou cales ven vostedes que non se están a respectar? Bueno, eles teñen que ter as mesmas igualdades de oportunidade que poda ter cualquier neno ou persona neste entorno ou neste sistema ou como queras chamarlle. Entón, en algúns casos, o único que temos que poñerlle son as ferramentas necesarias para que eles podan desenvolverse. Se o faz así, desenvolvese ben. Hai xente con autismo que hoxe en día na Bisbarra do Salnés está traballando. E non ten, creo que non hai maior problema, ao contrario. En algúns casos, pois está moi contento con o traballo que realiza. Estamos falando, por tanto, do básico da formación e de persoas que poden chegar a acadar unha total autonomía. Hai dúas cousas, a formación e a visualización e a normalización. Si nos normalizamos isto, vemos como algo normal e habitual, que isto vaise logrando pouco a pouco, pero vaise logrando, será moito máis sinxelo para todos ver como estas persoas teñen seu oco nesta sociedade, sin ningún problema. Un paso nesa visualización, nesa acollida social e, por exemplo, implantación de pictogramas, pola que vostedes están loitando. De feito, moitos concellos daqui da comarca do Salnés, penso en Valga, en Cambados, xa hai moitos edificios públicos que os empregan. Sí. Na Illa de Arousa tamén temos aí, xa se fixo un bon proxecto de lecer para visualizar todo con pictogramas, e sí, realmente están dando bo resultado. Polo menos esa é a impresión que temos nós, polo menos é o que nos chega, que a xente está contenta, que os concellos están contentos e que, bueno, o personal está bastante encantado con estes asuntos. Por que funcionan estes pictogramas coas persoas con autismo? Funcionan con todo o mundo, porque realmente unha imaxe visual, algo visual que ti tes diante, podes interpretalo moito mellor que unhas letras. O sea, eu creo que pode pasarnos igual. Podes ir a outro país onde non coñezas o idioma, pero eu teño ganas de ir ao servicio, pois se sei que hai unha imaxe que a min pois sei que podo ir a ela perfectamente. A eles pasa o mesmo, o sea, se lle das apoios visuais, eles recoñecen eso, que digamos que forma parte do seu lenguaxe, e funciona moito mellor, saben que están facendo, saben o que van a facer e saben onde están, non hai maior problema con eso. E creo que non é bo só para eles, sino para todos os demais. Estamos falando de ferramentas para poder integrarse na sociedade, pero como tratar a un neno autista? Hai que referirse, hai que achegarse a él dun xeito distinto? Bueno, isto é unha cousa curiosa, porque dentro dos propios nenos, eles saben como achegarse, non... Bueno, podes darlle unhas pequenas pautas, pero a relación que poden ter con os nenos que teñen autismo é normalizada, que é o que falábamos antes, é normalizar ese tema, non? Non hai pautas determinadas, non? En un momento dado, hasta os propios nenos, os propios amigos, os propios rapaces poden decir, bueno, pois eu sei que se collo isto, lle pinto isto, sei que con este lenguaxe el me vai entender, non hai maior problema, e sí que utilizan.
Falamos entón de un trastorno que debería estar totalmente integrado, algo normalizado. Incluído, sí, que debería estar incluído, sí. Nesa liña loitan dende por dereito, e para iso esta data especial como a que se celebra hoxe teñen un amplo programa de actividades por diante para facer visible e para facilitar esa inclusión social. Que máis queda por diante? Vimos toda esta semana, referíamos antes esta iluminada escultura da Naiciña, hoxe mesmo pola tarde tiveron un obradoiro co creador dos bolechas. Que máis queda por diante? Na Biblioteca de Cambados tamén esta tarde tamén fíxose algo ao respecto. Vaise facer, como non se pode facer todos os días, o día 5 creo que no Grove vamos a facer o mismo con Pepe Carreiro. Bueno, a visualización que xa se ven facendo todo este día de o que é a colga de globos azuis pois nos concellos, nas escolas, pois en propias casas particulares, non sei se hai algo máis, pero creo que non. Avanzouse este tipo de actos, ven que dan resultados positivos, que a sociedade cada vez está máis concienciada? Sí, eu creo que sí, dan resultados, son importantes, vemos que isto avanza pouco a pouco, pero queríamos que avanzara a outro ritmo, pero bueno, pero non estamos descontentos. Eu creo que a xente sí que xa sabe un pouco máis que é o autismo e xa sabe un pouco máis que é o que ten na bisbarra, porque, bueno, aínda que podemos estendernos a toda Galicia, pero na bisbarra onde temos, digamos, os centros de operación, non? Entonces aí estamos, eu creo que sí, que a xente vai se enterando un pouco máis. Teñen registrados moitos casos aquí na comarca? Pois non sei cantos, pero sí que sei que hai moita xente. Na súa asociación, por exemplo? Na miña asociación somos cerca de 80 familias as que estamos asociadas, non? Creo que na bisbarra hai moita máis xente, non? Pois con esta mensaxe de esperanza quedamos. Eduardo Estevez, moitas grazas por ternos acompañado esta noite. A vostedes. Falando do Día Internacional do Autismo, pechamos hoxe o noso programa. Grazas unha vez máis pola súa fidelidade. Vémonos nunha semana. Boa noite. Latero Primero e Sálica ofrecéronlles plena fruta. Latero Primero, empresa líder en servizos marítimos en xeral, actuacións de saneamento no litoral e formigonado, instalacións, mantemento e fondeo de balizamentos e faros, reparacións de flotadores, remolques, mortos de bateas, pantaláns, investigación e obra mariña. Latero Primero, innovación técnica ao seu servicio. Sálica, empresa afincada en Puebla, perteneciente a Albacora, el mayor grupo atunero de Europa. Especialistas en la elaboración de productos derivados del atún en diferentes envasados. Elaboramos platos preparados y precocinados con marca Campos. En ellos se mezcla la calidad y el valor nutritivo de la mejor materia prima. Productos Campos, el mundo del atún.